boas tardes e benvidos un ano máis a este maravilloso festival. Como todos sabemos, estamos en Ti Si Que Serves, un maravilloso festival onde terán lugar numerosísimas actuacións protagonizadas polos alumnos do Instituto IES Leliadoura, uns grandes artistas. É unha pena que neste instituto non dispoñamos dun salón de actos para representar estas actuacións. Pero bueno, demos xa comezo. E como vos dicía, hoxe contamos con numerosas actuacións. Xa che digo, temos karatecas, humoristas, modelos de disfraces, cantantes, bailaríns e moitos outros artistas que se van a deixar a pel no escenario como todas as semanas. Por suposto. E a mellor maneira de comezar, eu creo, é cos gañadores da antiga edición de Ti Si Que Serves, non credes? Por eso, vamos a dar comezo cos representantes de Thriller, o baile de Michael Jackson. Un forte aplauso, por favor.